Moi bo día a todas e a todos. Un luns máis agradecervos que nos acompañedes. Hoxe convocamos esta rolda de prensa Antón Sánchez e eu para analizar os cambios legislativos que introduce a coñecida como Lei de Acompañamento, un modo de legislar que temos dito en numerosas ocasións anula a posibilidade real dun debate parlamentario profundo, como debe ser, pois ventila nun único trámite o que deberán ser profundos debates legislativos sobre cada un dos cambios legais que o Goberno de Feijóo pretende acabar por esta vía acelerada. Non é unha excepción, lamentablemente é o modus operandi habitual do Goberno de Feijóo, que malia ter unha maioría absoluta cómoda no Parlamento galego, só foi quen de aprobar 15 leis por vía ordinaria no que levamos de legislatura. De feito, o pasado ano o Goberno galego só aprobou unha lei das 12 que prometeran, o que fixo que o Parlamento galego tivera unha produción legislativa moi pequena. Non fan o seu traballo e, dende logo, impiden que a oposición faga o seu toda vez que votan sistemáticamente en contra de calquera proposta normativa que traigamos outros grupos. Só aprobaron 15 leis, dicía, no que levamos de legislatura, pero, en cambio, por esta vía acelerada e reducida, modificaron ata 59 normas a través das diferentes leis de acompañamento, a meirande das que modifican aprobadas, curiosamente, por eles mesmos. É dicir, legislan pouco e encima fano mal, pois teñen que estar autoenmendándose constantemente. Fixadevos que este ano, por exemplo, modifican 2 textos legais que aprobaron hai 3 meses. Esa é a estabilidade da que fala Feijóo, a de non ser quen de manter unha norma por máis de 3 meses sen ter que modificala. Fan leis que non cumpren e enseguida teñen que modificala. Coa lei de acompañamento deste ano, o Goberno de Feijóo vai modificar nada máis nada menos que 30 textos legais, 20 dos que foron aprobados por eles mesmos na última década e 3, como dicía, deste mesmo ano. Entre as normas que se van modificar teñen especial relevancia pola trascendencia das modificacións que se propoñen, os cambios que se van producir na Lei de Rehabilitación, Rexeneración e Renovación Urbana, na Lei do Solo e na Lei de Patrimonio Natural e Biodiversidade. En canto á primeira, a penosa Lei de Rehabilitación e Rexeneración Urbana, o Goberno obligado vese a rectificar ante o paso adiante do Goberno Central que levou á creación, como sabedes, dunha comisión bilateral para revisar a constitucionalidade de certos artigos. Unha denuncia que o noso grupo, o Grupo Común da Esquerda, xa fixera no debate parlamentario cando esta lei veu á Cámara. Nos xa alertábamos de que había preceptos que podían atentar contra a Constitución e que, dende logo, ameazaban as garantías patrimoniais que deberá velar o Goberno galego. Pois ben, o Goberno galego ignorou aquel debate parlamentario, como ten por costume, non quixo entrar no debate cando era o momento de telo no Parlamento galego e válese agora da Lei de Acompañamento para suprimir un dos desatinos vixentes desta lei, a de posibilitar que mediante plan especial se puidera excluir o mantemento da trama urbana, das aliñacións e das rasantes existentes nos conxuntos históricos. Falamos da supresión do apartado 5 do apartado 5 do artigo 15, o apartado A do artigo 15.5 da lei, un dos sometidos precisamente á revisión na mencionada comisión bilateral. É dicir, o Goberno galego rectifica, porque non lle queda outra, pero faino despois de ignorar o debate parlamentario no que xa se discutira o asunto, no que non xa dixéramos que esta lei atentaba contra a Constitución, e despois tamén de reiteradas denuncias de asociacións de defensa do patrimonio e de colexios profesionais afectados. Aínda así, deixa intactos unha serie de artigos preocupantes que, ao noso entender, poñen en serio risco o patrimonio galego, como o artigo 12, que permite intervencións urbanísticas de modo simultáneo a modificación dos plans, cando encima non se precisa informe previo, ou o artigo 13, que non ten en conta a protección patrimonial á hora de abordar intervencións en zonas protegidas. É dicir, que os cambios introducidos agora pola porta de atrás son de mínimos, tratan de evitar o descrédito que é bastante plausible e íamos ter da resolución de inconstitucionalidade de certos extremos, pero tampouco vai servir para resolver o fondo do problema da lei de rehabilitación, que é o da desprotección do noso patrimonio. Todo o contrario, de seguro que acabaremos vendo dentro de outros meses outras modificacións cando se demostre que a lei non serve. Tamén nos preocupa a desprotección que implica a modificación proposta
sobre a Lei de Patrimonio Natural. Neste caso, modifícase a cuestión referida aos tempos de prescripción da reparación dos danos medioambientais. Antes non prescribía, agora falase de 15 anos. Semella que en 15 anos os que destruen o noso país verán prescribir a reparación dos danos. A modificación legal entendemos que xera confusión e, polo tanto, xera desprotección. Urxe que o aclaren. Problemas tamén na modificación da Lei de Caza. Coa modificación proposta, Feijóo consigue algo inédito, consigue poñer de acordo os cazadores, os gandeiros e tamén o animalismo. Todos coinciden en sinalar que este cambio é froito da improvisación e, ademais, leva consigo unha importante perigosidade. Os cazadores son especialmente críticos co anuncio feito de permitir dúas novas modalidades de caza maior, a caza ao salto e a caza en man, pois consideran que estes xeitos de cazar, cito textualmente, causarán mortos no monte, toda vez que abre a porta a que cazadores individuais poidan andar polo monte para cazar sen as fortes restriccións que tiñan ata de agora as batidas. E o de sempre, menosprezan o Parlamento, evitando os debates, e encima fanos soamente para beneficiar a quen sabe quen. Unha vergoña e un disparate democrático como que temos nas modificacións constantes de leis como a modificación última da Lei do Solo, que explicará Antón Sánchez. Ben, pois, sí, como ben dixo Luca, a lei de acompañamento como as últimas leis de acompañamento mostran un goberno caótico e sin rumbo, e se en tal caso existe algún rumbo, é o rumbo que lle marca a determinados lobbies, non? Neste caso, na Lei do Solo, as demandas dos promotores son escoitadas. Bueno, estes bandazos legislativos tan frecuentes, pois, mostran a carencia dun proxecto para as maiorías sociais deste país, porque non son nin modificacións de erros, nin son pequenas correccións, nin siquiera son modificacións para acompañar o orzamento, sino moitas veces son xiros de 180 grados. Creemos que esta forma de caótica de gobernar e en función dos intereses de determinados lobbies está levando a varios sectores ao colapso. Xa o vemos na crise industrial sin precedentes que hai en Galicia, para a cal non hai ningunha aposta nin nos orzamentos nin na lei de acompañamento. Vémolo tamén cando se deixan sin executar 132 millóns de euros de políticas de emprego, un auténtico escándalo repetido ano a ano, ou, como xa se nomeou, en medio rural, que tamén é un sector que está entrando en colapso. O do Xabarín é unha das mostras, o envellecemento da poboación e a perda de poboación son outras, e quero decilo porque na propia lei de medidas fiscais e administrativas volven coa cantineda de impostos cero no rural. Bueno, eu creo que deberían de facer algún programa e preguntarlle a xente do rural se agora paga menos impostos que no ano 2009, e moito menos xa se paga impostos cero, non? É unha gran mentira, é un eslogan, non son políticas. Esta modificación do imposto de transmisión patrimonial en zonas rurais é unha bella receta que non ten ningún efecto positivo, como xa se viu nestes últimos anos, para fixar poboación, e que en cambio sí que pode beneficiar outro tipo de compras en concellos onde non é necesario que se desgrave cando, por exemplo, non se ten en conta a renda das persoas. Os habitantes do rural pagan máis impostos que no ano 2009, e se xa temos en conta a perda de servicios destes últimos anos polos recortes de Feijóo, aínda pagan moitos máis impostos en comparación. Por lo tanto, que non lle tomen o pelo á xente. Tamén quero decir, evidentemente, que a proposta na Lei de Medidas Fiscais e Administrativas sobre as aldeas modelo por parte da Consellería de Medio Rural, pois é unha vez máis xogar os eslogans, nada máis. Eu non sei se como eslogan da aldea modelo funcionará, pero debería de funcionar o eslogan de que esta non é unha consellería modelo, non? Unha consellería na que non se executan 116 millóns de euros en 2018 en políticas de dinamización do rural, pois debe de centrar máis as súas propostas en mellorar
a eficacia das súas políticas que non en lanzar constantemente propostas de publicidade e propaganda, sin estar respaldadas por orzamentos e por persoal. Refírome ao persoal da administración autonómica que foi sistemáticamente recortado nas zonas do rural. Por último, a lei do solo merece capítulo aparte, porque é unha lei que se nos vendeu como que viña a dar seguridade xurídica, estabilidade ao urbanismo galego, e leva unha media de 2 modificacións trascendentes cada ano. Esta é a sexta, e non é unha modificación ou non son modificacións menores. É unha aposta polo desorden, pola volta ao pasado, aceptando peticións largamente demandadas polos promotores urbanísticos nestes últimos 3 anos. Nin fixa un modelo, porque se está cambiando cada 6 meses esta lei e incluso camiña hacia atrás. E digo camiña hacia atrás, por exemplo, como xa temos denunciado a semana pasada, porque acepta esa demanda dos promotores de monetarizar as cesións de solo, esas cesións no 10% do aproveitamento tipo en solo urbanizable e solo urbano non consolidado. Quere dicir que en vez de incrementarse o patrimonio público do solo dos concellos, con esas cesións de solo para facer actuacións no eido sanitario, educativo, etc., ou para facer política pública de vivenda, vaise permitir que os promotores paguen con diñeiro esas cesións. Por lo tanto, estáse nun contexto onde hai 14.000 demandantes de vivenda de protección, estáse indo en contra do enriquecimento do patrimonio público do solo, que é moi necesario para facer políticas públicas de vivenda, para construir vivenda para a xente que o necesita. E, en cambio, estás facendo esa petición que leva lugar, como xa coñecemos do pasado, a que as valoracións dese 10% do solo pois sexan bastante negativas para o público e beneficien bastante para os promotores. E nos sorprende ainda máis cando a lei de 2016 do solo de Galicia fíxose despois de un debate nunha comisión especial de estudo para a lei do solo e foi unha das medidas que quería rachar cas prácticas do pasado, é dicir, apostar polo patrimonio público do solo. Ben, agora tírase por terra eso, o cual nos parece pois moi grave que se abandone a posibilidade de facer que os concellos fagan políticas públicas do solo. Así pasa o que pasa, que cando hai desafiuzamentos, as alternativas habitacionais que se lle dá a xente, pois hai veces que están a 100 kilómetros de Vigo ou de Ourense, etc., porque non hai vivenda pública alternativa. Despois, volvemos aos tempos aqueles do desorden, e da barra libre no solo rústico. Actualmente, a lei do solo e o regulamento vixente só permiten os usos residenciais vinculados a explotacións agrarias. Ahora modifícase o réxime do solo rústico para facilitar os usos residenciais non vinculados á explotación agrícola nin gandeira, mediante as seguintes medidas. Primeiro, elimínase o requisito de que a persoa que promove a edificación residencial teña que ser titular dunha explotación agrícola ou gandeira, modificando o artigo 39.1. Despois, amplía o concepto de edificación tradicional, no que queda englobada calquer edificación anterior a 1975, independentemente da súa tipoloxía. Na lei vixente, a vivenda ten que cumplir con unha certa tipoloxía. Agora, calquer vivenda, e vos podedes imaginar moito tipo de edificacións, non vivenda, edificación, anterior a 1975 se considera vivenda, edificación tradicional. Digo vivenda, pero son edificacións, non? E así, na interpretación ampliada da edificación tradicional, pois, a edificación por esta vía poderán rehabilitarse e mesmo ampliarse galpóns, naves industriales, chabolos, todo tipo de edificacións, incluídas esas que chaman o do feísmo, para transformadas en edificacións residenciais sin necesidade de estar vinculadas coas explotacións agropecuarias. E despois, tamén, as edificacións levantadas en solo rústico con licencia municipal,
Calqueira que sexa o uso para que se concedeu a autorización tamén poderán ser transformadas en vivenda pola modificación da disposición transitoria terceira. Por exemplo, naves industriais, equipamentos públicos situados en solo rústico, galpóns agrícolas poden ser transformados en vivendas ou usos residenciais. E incluso as edificacións construídas ilegalmente en solo rústico, das que teñan transcurrido o prazo de 6 anos para acceder á acción de repoñer a legalidade, pois poderán ser transformadas en usos residenciais, porque modifican o artigo 90.2. En definitiva, por non aburrirvos máis, volvemos a ese esquema da lei do solo, non xa da democracia, sino de 1956, do réxime franquista de permitir a edificación en solo rústico, que creemos que non é o camiño, non? Creemos que non é o camiño no desorden. En definitiva, como decía antes, é un goberno que non ten un proxecto para as maiorías sociais, que atende demandas concretas de grupos de interés concretos, que ten unha actividade caótica e que con esta actividade caótica creemos que está levando ao colapso a diversos sectores do país. Nada máis. Eu teño denunciado no Parlamento galego e onde hai moitos anos, xa dentro do ano 2013, onde trasladamos unha proposta, a irresponsabilidade do goberno galego de non ter preparado un plan de transición, un plan de futuro para as pontes, porque xa se sabía e éramos todos coñecedores de todos os acordos a nivel mundial e europeo de descarbonización e de loita contra o cambio climático. A ningún goberno responsable lle pode pillar por sorpresa, por exemplo, que se incrementen os precios que se pagan por os dereitos de emisión do CO2, porque en 2017 houve precisamente unha reforma deses dereitos porque non era eficiente o mecanismo anterior e, polo tanto, as empresas non eran incentivadas a descarbonizar, a utilizar menos carbón. Fixo esa reforma precisamente para que subiran os precios de emisión. Pódese estar de acordo ou pódese negar, como o señor Feijóo, o señor Trump e Bolsonaro, a necesidade de loitar contra o cambio climático. Pero, che guste ou non, eso estaba aí. A Xunta de Galicia non fixo nada. Ben, eu o goberno socialista lle critico o mesmo, ou o goberno do Estado lle critico o mesmo, tanto sexa do Partido Popular ou do Partido Socialista. Hai que preparar esa transición para que os que paguen e queden na estacada non sexan sempre os traballadores ou as vilas como as pontes. Hai que preparar para que esa transición garantice os postos de traballo actuais, tanto da plantilla como das auxiliares, e que se lle dé un horizonte tamén de un novo modelo económico ás pontes. Ben, dito eso, e con respecto ao que di a ministra de trucar as contas, eu non sei se é unha cuestión deliberada ou non da empresa. Agora ben, que nós creemos que calquer persoa que estuvera enterada deso, e creemos que os directivos de Enel e de Endesa deben de estar, sabía que iba a haber un repunte dos precios, non? Que foi o detonante para que se pechase a produción. Eu, claro, eu non teño nada que ao mellor exixir a unha empresa privada, aínda que esa empresa privada se ten beneficiado moito das decisións públicas de gobernos do Partido Popular e do Partido Socialista, que teñen unha relación moi íntima con esa empresa, que despois se sentaron nos consellos de administración, pero, home, polo menos a un goberno galego, sí que lle pido que teña un mínimo de responsabilidade para que agora, tanto en Meirama como nas Pontes, pois teñamos unha situación que lle xenera moita incertidume á xente, porque o goberno galego nin o goberno do Estado fixeron os seus deberes. Caracterízase
non sei en que medida as palabras da ministra en relación con Alcoa, ese optimismo de que se hai un futuro para a planta na Mariña de Lugo. Bueno, pois nós aquí temos impulsado iniciativas para mudar o marco eléctrico, que é o que se pode facer para garantir primeiro un sistema de precios no mercado eléctrico xusto. O que houve aquí dentro do ano 97, que a lei de liberalización do sector eléctrico é un roubo á cidadanía. O oligopolio eléctrico fixo enormes beneficios polo mecanismo de fixación de precios da luz, e para nós iso que hai que mudar. As eléctricas non poden seguir beneficiándose obscenamente como están facendo nestes últimos anos. Por iso fixemos o que para nós é a clave, modificar o marco eléctrico, e aí, claro, evidentemente as ferramentas as ten o goberno do Estado. Na medida en que eso se modifique, pois pode haber máis viabilidade para empresas como Alcoa. Pero veremos, por agora, tampouco hai nada fixo sobre a mesa plantexado dentro do goberno do Estado.